Boas tardes. Imos dar comezo a esta segunda conferencia desta edición número 36 das Xornadas Luís Asorei, que organiza a Real Academia Galega de Ciencias no marco dun convenio coa Deputación de Pontevedra, perdón, coa Deputación de Lugo. Antes de darlle a palabra, de presentar e darlle a palabra a ponente de hoxe, quero comentar que as persoas que nos siguen por streaming online, pois esperamos que teñan a posibilidade de, a través do chat de YouTube, facer preguntas tamén no coloquio que esperamos ter ao final da conferencia. Logo tamén quería comentar un cambio que hai na última das conferencias, Estrategia para o fomento da xestión activa das masas de frondosas en Galicia, que está previsto que imparta o Director Xeral de Planificación e Ordenación Forestal. O Director Xeral, José Luís Chan, xurdiulle unha viaxe que é unha reunión a que non pode faltar, e entón sustituirá o subdirector xeral de Recursos Forestais, que é Xosé Alberto Piñeiro Tubío. Esa é a última, será a conferencia que cerrará as xornadas. E xa, sin máis preámbulos, pois vamos pasar a presentar a conferenciante de hoxe, María Josefa Lombardero Díaz, Fina, que é catedrática da Universidade de Santiago de Compostela, no Departamento de Produción Vegetal e Proxectos de Enxeñería da Escola Politécnica Superior de Enxeñería de Lugo, e compañeira de departamento. Xa foi tamén relatora en outras edicións destas xornadas Luís Asorei. Agradecemoslle a súa boa disponibilidade para acompañarnos sempre nesta actividade. Ela, como decía, catedrática de Universidade da Universidade de Santiago, leva xa case 30 anos traballando en investigación e tamén en docencia en relación coa sanidade forestal galega. É unha boa coñecedora dese problema que ten unha incidencia importante, onde falábamos algo deso en relación co piñeiro radiata, a banda marrón, co cambio climático, coa globalización, co mercado global da madeira e todo eso. Os perigos vanse incrementando e xorden ameazas, novas ameazas para as nosas especies forestais. Ten un centenar de publicacións en revistas tanto nacionais como internacionais, escribiu libros, colaborou en libros e capítulos de libros, máis de 100 comunicacións a congresos tanto nacionais como internacionais. Tamén participou ou dirixiu unha trintena de proxectos de investigación competitivos. É dicir, é unha persoa realmente cunha trayectoria brillante no eido da sanidade forestal, e seguro que o que xo vai a contar vai a ser tamén moi interesante en relación cos problemas sanitarios das especies frondosas, das nosas, das especies autóctonas en Galicia, que teñen, especialmente aquelas que teñen máis interese forestal, e tamén das especies foráneas introducidas ou que se poden introducir, que tamén teñen interese desde este punto de vista sobre todo da produción de madeira, interese a importancia forestal. Xa sin máis, lle paso a palabra a Fina. Ahora funciona. Bueno, boas tardes a todos, benvidos. O mellor a que non tiña que estar aquí hoxe era eu, porque os que nos dedicamos á sanidade sempre traemos malas noticias e en vez de animar, desanimamos, pero espero que non seña ese o caso, non? Hoxe estamos nunhas xornadas nas que intentamos revalorizar as frondosas, sobre todo as frondosas autóctonas,
Escoitaredes a ponentes neste ciclo que vos falará do recurso económico potencial que son as frondosas. A madeira de calidade de frondosa se pode pagar a uns precios que non teñen nada que ver co que se paga o piñeiro e o eucalipto, pero inda que non tuvera ningún valor económico, creo que as frondosas é fundamental que as manteñamos no medio, posto que van a participar na regulación do medio ambiente, van a participar na captura de dióxido de carbono, van a regular a temperatura creando microclimas que son neste período no que estamos expostos a tantos períodos de calor extremo, pois poden axudar, actúan como barreiras naturais, participan tamén na protección do solo, pero, sobre todo, dende o punto de vista da sanidade, que é o que nos ocupa hoxe, aportan biodiversidade. Entón, dentro das frondosas vamos a topar vivindo insectos que van a actuar, organismos que van a actuar como depredadores, parásitos, parasitoides, antagonistas, competidores de organismos que son plagas ou que son enfermedades, e van a permitir regular as poboacións desos insectos non só nas propias frondosas, sino que moitos desos individuos abandonan as frondosas e van a outras especies productivas, como son os piñeiros, para contribuir a regular esas poboacións. Entón, para min, manter frondosas é fundamental para manter o monte, o sea, frondosas mantelas e sanas van a manter o monte sano. Penso que hoxe en día non podemos falar de sanidade forestal sin referirnos a estes tres aspectos que temos ahora aquí na pantalla. O primeiro deles son as altas concentracións de CO2 que temos na atmósfera, o segundo é a globalización e o terceiro os cambios no uso da terra. Os tres, inda que parezcan moi alleos ao monte, van a ter unha importancia tremenda na sanidade forestal. Hai como un acordo, aquí non hai dudas, de que estamos aumentando as concentracións do CO2 do planeta, temos máquinas que o miden e, por tanto, non pode dubidarse deso, e tamén hai como un acordo de aumentar a temperatura aumentar o CO2, se produce un proceso de efecto invernadero que se traduce nun incremento de temperatura. Ese incremento de temperatura vai a ter un efecto, tanto a concentración de CO2 como o incremento de temperatura vai a ter un efecto nas especies. As especies poden crecer máis neste ambiente, pero van a crecer máis sempre cando teñan un suelo bo e teñan disponibilidade de auga. Si temos un problema de cambio climático con máis estrés hídrico, o que teremos son especies que entran en competencia e que, por tanto, van a sufrir por efecto do cambio, por efecto deste fenómeno, non? Estes incrementos de temperatura van a causar modificacións no clima. Se causamos modificacións de clima, vamos a ter un problema tamén nas plantas. Plantas que estamos vendo que adiantan o seu ciclo, adiantan na primavera e agroman antes do esperado, e logo poden estar expostas a unha xeada tardía. Temos exemplos xa no castiñeiro, tuvemos exemplos na viñedo e mesmo no eucalipto de sufrir por eses adiantamentos na agromación da planta e logo esas xeadas tardías que causan danos importantes. E parece que, ademais, na Península Ibérica, esas xeadas tardías van a ser cada vez máis frecuentes. Cando cambiamos a temperatura, vamos cambiar o clima do planeta. Se cambiamos o clima do planeta, iso tamén vai afectar as plantas. Plantas que, ao mellor, están na súa área de distribución sur, como podía ser, por exemplo, aquí en Galicia, o carballo, en zonas onde un carballo que estaba acostumbrado a vivir en un ambiente máis ou menos húmedo e unhas temperaturas máis ou menos frescas, agora se encontra con unhas temperaturas moito máis elevadas e a escasez de auga no verán. Iso vai dar lugar a que estas plantas se debiliten e sean fáciles de atacar por outros insectos. Falamos entonces de plagas emergentes. Plagas emergentes serían organismos que antes non constituían unha plaga e que de repente polas condicións, polo cambio das condicións climáticas e da resistencia da planta o fan. Quizá o exemplo máis conocido aquí en Galicia é a Altica quercetorum. A Altica quercetorum é un problema que temos casi cada ano nos carballos, nas zonas quentes, nos vales quentes de Galicia e que nunca fora un problema sanitario antes dos anos 90. Ben, por tanto, parello a estes cambios nas condicións ambientais. Estes cambios de temperatura tamén van a afectar a distribución xeográfica dos insectos. Un dos exemplos tamén máis coñecidos vai ser a procesionaria. Seguramente todos vistedes a procesionaria nos piñeiros. Bueno, pois é unha especie que era típicamente circummediterránea. Tiñamos nos países en torno ao Mediterráneo e hoxe a temos en Holanda, en Bélgica, en Alemania, atacando a unhos piñeirais que nunca estuveron en contacto previamente con esta especie. Pode ocurrir tamén que
aumente o número de xeneracións anuais. Os insectos son moi sensibles aos cambios de temperatura, entón, se unha especie que pode ter máis dunha xeneración anual, se lle aumentamos a temperatura, vai desenvolverse máis rápido. Entón, se antes tiñamos danos con este insecto en primavera, probablemente despois o que teremos será un incremento desos danos repetidos ao largo do tempo, non? Co cual, o período de danos aumenta e, por tanto, o impacto destos danos. Pero non todos os insectos e patóxenos se ven a ver favorecidos polo cambio climático. Sabemos que hai algúns que retroceden. Temos un exemplo nunha plaga que vive nos Alpes, que sabemos que históricamente, cada aproximadamente 10-12 anos, tiña un pico de poboación e hai máis de 30 anos no que non temos ningún brote epidémico desta especie, porque esas elevadas temperaturas perxudican a poboación. Entón, estamos nunha situación na que vivimos nunha constante incertidumbre do que vai a poder pasar no futuro. Non sabemos como cada unha das especies de insectos e patóxenos que viven no noso medio vai a responder a esos cambios de temperatura. Pode ocurrir que algunhas se vean favorecidas e outras que se vexan perjudicadas. O problema sería se ven favorecidas aquelas que causan plagas e se ven perxudicadas aquelas que poden regular esas plagas, non? Ben, o segundo problema que temos, ou realidade na que estamos vivindo agora, é a globalización. Hai algún autor que considera que estamos nunha homoxenización da biota terrestre que non coñecíamos desde Pangea, desde que estaban os continentes todos xuntos. O feito de aumentar a mellora no transporte e, sobre todo, o incremento do comercio mundial fai que estemos constantemente movéndonos dunhas zonas a outra e movendo material vegetal de unhas zonas a outras. E isto que vai traer consigo é que traigamos especies de outros países que, cando chegan ao noso territorio, se van a encontrar con unhas plantas que non están preparadas para defenderse delas porque non as coñecen. Entón, poden atacar con moita facilidade. Hoxe en día, os maiores problemas que temos no monte van a ser con especies introducidas. As especies nativas máis ou menos se van autorregulando elas solas sin que causen un impacto grande no monte. E además este problema é cada vez máis crecente. Aquí vemos nesta gráfica como aumenta o número de especies de insectos interceptadas nos portos europeos no momento que chega material a un porto e se fan as inspeccións. Moitos deles non se asentan porque non lles gustan as condicións climáticas, pero outros si o fan e causan problemas graves no monte. E aquí abaixo temos unha imaxe, ou sea, unha gráfica que representa as especies de patóxenos xa establecidas no monte. É dicir, vemos tamén como hai un incremento cada vez máis elevado de patóxenos que están causando danos ao medio forestal e que ás veces ni siquiera sabemos de onde veñen, non? O último dos problemas ou das cousas que deberíamos, dos aspectos que deberíamos analizar aquí son os cambios do uso da terra. O cambio do uso da terra é simplemente consecuencia dun incremento da poboación mundial. Temos unha poboación cada vez máis grande, máis elevada, a que temos que alimentar e a que temos que satisfacer os seus requerimentos que teñen diarios. Pero temos un planeta Terra que non podemos aumentar de tamaño. Entón, xa cortamos todo o bosque que podíamos cortar, os problemas de deforestación penso que hoxe os temos superados, pero non podemos seguir aumentando a terra agrícola. E como facemos? Pois intensificamos a produción. E para iso, o que temos que conseguir é obter máis rendemento para manter esa población, pero na mesma superficie. Entón, que facemos? Pois en agricultura usamos fertilizantes que conseguimos que as plantas medren máis, pero que causan un desequilibrio importante na microsfera que vive no suelo, non? Aplicamos produtos fitosanitarios para matar plagas e enfermedades. Con eso conseguimos tamén manter a produción, pero son produtos fitosanitarios que teñen un impacto tremendo sobre outros organismos que están na auga, que están no aire, que os estamos respirando, bebendo e comendo cada día nos vegetais e nas froitas e que poden estar tamén afectando a saúde humana. E que fixemos no medio forestal? Pois nos inventamos un tipo de monte que non existía antes, que son as plantacións. Estas plantacións normalmente se van a facer con especies de crecemento rápido e moitas delas van a ser especies exóticas, especies que traemos de fora, as plantamos aquí e que moitas veces, precisamente debido a este problema ca globalización, o que vamos a conseguir tamén é traer os seus organismos patóxenos do lugar de orixe.
Cando metemos unha especie nova nun ambiente, nun novo ecosistema, poden pasar dúas cousas, non? Esa especie entra no noso monte e os nosos organismos, insectos, fungos que viven aí van a empezar a interaccionar con ela. Pode ocurrir que non a reconozcan, que non a utilicen como alimento, como ocurre, por exemplo, co eucalipto. O eucalipto chegou aquí e estuvo prácticamente, non hai nunha especie nativa que sea capaz de comela, pero gracias á globalización, nos últimos 30 anos aumentamos un 700% o número de patóxenos e de insectos que están asociados ao eucalipto en Galicia. É brutal o aumento, moito máis aguda, moito máis exponencial que o que vemos nestas gráficas, non? A outra alternativa é que cando chega esa especie nova, pois os nosos insectos e os nosos fungos a reconozcan e poidan comela. Pensemos, por exemplo, nun piñeiro. Metémolo piñeiro radiata e aquí xa tiñamos outros piñeiros nativos. Entón, os insectos que vivían asociados a esos piñeiros proban e van a ver se a poden comer. E efectivamente poden comela. E se poden encontrar como unha especie como a radiata que ten unhas acículas moi blandiñas, moi fáciles de comer para calquer insecto, que están moi pouco defendidas e que ademais son moi nutritivas. Entón, vamos a encontrar que moitos insectos van a atopar no pino radiata, poño radiata, por exemplo, como exemplo, podía usar outras especies, un lugar perfecto para desarrollarse. E, efectivamente, moitos dos problemas sanitarios que temos en Galicia, como poden ser os ataques de reacción abuliana, que é un perforador do brote, ou de diplodia, empezan a ser preocupantes ca expansión do radiata. Ningún desas especies era preocupante na especie nativa no pino pinaster, non? Que era o que estábamos utilizando antes. E non só van a comer as nosas especies, tamén, gracias a esa globalización de que falábamos antes, traemos as especies de fora, e aí temos o problema das bandas. Especies que nos chegan de fora, que se suman ás que xa tiñamos aquí, e entón o impacto sobre esas especies arbóreas é moi grande. Entón, cada vez que tomamos a decisión de introducir unha nova especie no monte, calquer xestor ou calquer propietario ten que pensar que iso vai a cambiar o estado sanitario dese monte, e non vai ser só o seu, sino que vai afectar a toda a comunidade, non? Entón, simplemente xa para rematar esta pequena introducción, calquer cousa que fagamos para minorar os efectos do cambio climático van a mellorar a sanidade. Canto menos compremos fora, canto máis plantemos localmente, canto menos especies vexetais tragamos de fora, menos problemas sanitarios vamos a ter. E cando fagamos a xestión, cando nos decidamos introducir ou plantar novas especies, deberíamos de pensar non só na produción, sino tamén na sanidade e no benestar dese ecosistema. Ben, agora xa vou entrar en detalle, que creo que era o que viñades hoxe todos a aprender sobre a sanidade das frondosas. Vou facer un repaso das especies principais que temos no monte. Algúnas delas, o que vou facer é intentar revisar cada unha delas, pero veremos que hai moitas especies que prácticamente non teñen danos ou non teñen especies que poidan causar problemas importantes, entón me pararei máis naquelas que son realmente peligrosas e pasarei un pouquiño máis por encima o resto das especies. Vou empezar polo bosque de ribeira, que aquí en Galicia está constituído fundamentalmente por ameneiro freixo, tamén os salgueiros, pero os salgueiros vou deixar para baixo cos chopos, porque os salgueiros e os chopos están moi próximos e, por tanto, van a compartir exactamente os mesmos problemas sanitarios. Os bosques de ribeira son fundamentales tamén, non? Son moi importantes porque regulan o clima do río, aseguran a estabilidade das beiras, son fonte de alimento para as especies que viven neses ríos, actúan de filtro para que non vayan contaminantes as augas que despois nos vamos a utilizar, permiten ou axudan a recargar as augas subterráneas e teñen un valor fundamental. Pero tamén nestes momentos son as especies máis ameazadas que temos. Incluso corremos o risco de que algunha delas desapareza. Probablemente todos vos, se vades a pescar ou vades a pasear pola beira do río, vistedes estas imaxes, non? Unha gran cantidad de ameneiros morrendo na beira dos ríos e, ademais, cada vez máis, e é un fenómeno que é imparable. Bueno, pois isto é debido ao que coñecemos como decaimento do ameneiro. Este proceso de decaimento do ameneiro empezouse a observar no Reino Unido nos anos 90.
cando se detectou a presencia destos danos, empezouse a investigar que o que podía ser responsable e se atopou que había varios organismos dentro do que se chamou naquel momento o complexo Phytophthora alni. Phytophthora é un xénero de organismos semellantes a fungos, non son fungos, xa hai tempo que non se consideran fungos, que son todos de orixen asiático e que se encontran entre as especies máis peligrosas ou máis agresivas coas especies forestais. Resulta que esta especie parece ser que apareceu como resultado dunha hibridación de outras dúas fitóftoras, Phytophthora cambívora, que tamén a temos de vez en cando atacando o castiñeiro, e Phytophthora fragariae, que ataca a fresa. Entón, aquí estamos outra vez nun desos problemas de introducción de especies exóticas. Estas dúas fitóftoras probablemente en Asia vivían separadas unha das outras, nunca se puxeran en contacto, introducimos as dúas en Europa, se encontran e se hibridan e dan lugar a un patóxeno moito máis agresivo ou moi agresivo, polo menos para unha especie totalmente diferente como é o ameneiro. E non é o único caso, non sei se algún de vos recordades aquela pandemia que tivemos cos negrillos fai anos, non? Nos anos 80 que desapareceron a maioría deles. Pois naquel caso tivéramos tamén un fungo procedente de Asia que xa entrara a principios de siglo, pero unha vez aquí, dentro das condicións ambientais diferentes as do seu lugar de origen e peleando con unha especie diferente como era o olmo europeo, mutou a un organismo moito máis agresivo que foi o que realmente se levou os ulmeiros por diante. Entón xa non é só o risco de introducir unha especie, sino que esa especie, unha vez que está aquí, pode comportarse de maneira impredecible. Bueno, hoxe en día falamos de que dentro dese complexo Phytophthora temos 3 especies que se denomina Phytophthora por alni, Phytophthora uniformis e Phytophthora por multiformis, pero cando se fan prospeccións en estos ameneiros con aspecto de enfermos, atópanse moitas outras especies, non? Por exemplo, a Phytophthora purívora, Camptorum, Lacustris, etc. O sea, que hai un compendio de organismos que están atacando á vez o ameneiro e por iso falamos de un decaimento, posto que hai varios organismos simultaneamente causando danos. En España, os primeiros datos, os danos deste decaimento se observaron probablemente xa a finais do siglo XX, principios do siglo XXI, e se citou por primeira vez para España aquí en Galicia, no ano 2010. Neste mapa podemos ver a distribución deste decaimento na Península Ibérica. Vemos que aquí en Galicia vamos a ter as 3 especies que citamos, por alno, uniformis e multiformis, pero na cuenca do Duero e nos Pirineos aparecen as outras especies e logo hai moitos outros lugares que se prospectaron. Todos estes puntiños que vedes aí marcados con unha raya son zonas onde se ve decaimento, se intentaron facer aillamentos de Phytophthora e non se conseguiu. Entón non sabemos se é que, a Phytophthora é difícil de aillar, pero non sabemos se hai algunha outra cousa máis implicada, pero non foron quen de aillar Phytophthora nesas mostras. Como reconocemos un dano deste Phytophthora alni complexo, o complexo Phytophthora alni? Bueno, pois vamos a ver que as follas do ameneiro cada vez van a ser máis pequenas e se van poñer amarillentas. Cando a árbore empeza a enfermar, vai a ter unha sobreproducción de sementes porque, hai moitas árbores que fan eso, antes de morrer produce moitas sementes para dispersarse e manter a especie. Logo veríamos como a árbore empeza a morrer pola parte apical e se nos fixamos na parte basal da planta vamos a ver estas secrecións de color negruzco que son típicas das fitóftoras. Cando temos un sistema radical afectado, a planta intenta producir raíces adventicias por encima para seguir alimentándose e pode ocurrir tamén que a planta este afectada na parte aérea e non este na parte radical. E iso ocurre porque este organismo se vai a dispersar pola auga. O sea, supoñemos que a primeira vez que entrou esta fitóftora aquí ou nos lugares onde foi logo dispersándose por Europa, foi a través de planta que se comprou nun viveiro, puidose comprar unha planta en un viveiro europeo que se plantou en algunha zona da beira dun río e esa planta, ao estar afectada, empezou a emitir esporas á auga. E unha vez que a temos no cauce da auga, é a auga que arrastra esas esporas. Son esporas flageladas que nadan e
elas solas pola auga. Entón, van pola auga, se atopan un ameneiro susceptible de ser atacado, poden entrar nas raicillas, e se non, se hai feridas no tronco do árbol e hai unha riada, hai unha crecida dese río, poden entrar tamén as esporas a través das raíces das feridas que teñamos na parte alta da planta. Como todas as fitópteras, é bastante sensible á temperatura, co cual supoñemos que en zonas moi frías non teremos problemas deste organismo, ou polo menos está ocorrindo no norte de Europa, pero sempre temos aí o problema do cambio climático. Se as temperaturas subindo, pois os seus riscos tamén seguirán subindo. Lle gustan os invernos suaves, os veráns cálidos, pero non exageradamente cálidos, o sea que ao mellor na zona sur de España poden chegar a escapar tamén do problema deste problema. Non temos absolutamente ningún sistema de control para esta especie, de momento non somos capaces de frenar o seu avance de ninguna maneira. O único que podemos recomendar é evitar feridas. Se as feridas que se producen no tronco son unha fonte de entrada deste patóxeno, pois intentemos non facelas. O ideal sería sanear todas as árbores que están morrendo no campo e que están producindo novas esporas á auga. Sei que é moi difícil, complicado, zonas de difícil acceso, co cual non se está facendo, e ahora mismo, se o superamos, se o sistema radical está vivo, se debería cortar a parte aérea para que volverá a rebrotar, e agora está intentando, hai varios grupos de investigación intentando buscar individuos resistentes, están intentando identificar os xenomas de resistencia desta especie e ver se a partir de aí podemos multiplicar esos individuos resistentes e volverlos a instalar no río, como se está facendo, por exemplo, co olmo despois da grafiosis. Este insecto é moi común nos ameneiros, seguramente algún de vos o veu en primavera, chamase a Gelastica alni, é un crisomélido. As larvas o que van a facer é alimentarse das follas, esqueletizando, só le comen o parénquima, deixan a nerviación da folla. En principio non lle fai ningún problema a plantas, evidentemente se o árbol estuvera en produción, pois teríamos perdas de crecemento, pero nun árbol na beira do río non temos ningún problema con ele e, por tanto, non teríamos que facer ningún tipo de intervención. Con isto creo que remato os problemas que xa lle chegan, os problemas do ameneiro, e vou pasar ao freixo, que aínda está peor. O freixo, ahora mismo, está sufrindo en toda Europa ataques de un organismo, de un fungo que se chama Hymenoscyphus fraxinius. Este fungo empezouse a detectar en Polonia nos anos 90, empezouse a ver que morrían os freixos e non se sabía por qué. Se cree que xa estaba un pouquiño antes en Lituania, nunhas plantas tamén de viveiro procedentes de Rusia, e que aí empezaría a infección. Cando empezou a atacar os freixos, ni siquiera se sabía que organismo era, e se describeu por primeira vez no ano 2006 co nome de Calara fraxinia. Despois se veu que era o anamorfo de un fungo xa conocido no este asiático, que sería o Hymenoscyphus fraxinius. Está causando danos graves en toda Europa. Nos fomos librando hasta o ano 21, en que entrou tamén en España. Se citou por primeira vez en Asturias, e fai un par de semanas tuvemos nunha reunión de patóxenos emerxentes, e parece que xa está estendido por Asturias e Navarra. Non sei, eu personalmente non sei se está en Galicia, todavía non teño ningunha noticia de que se detectara, pero non me sorprendería, non? Os síntomas, pois, inicialmente veríamos como as follas empezan a secarse, a poñerse necróticas, veríamos pequenos chancros nas ramiñas da planta, e finalmente veríamos morrer toda a árbol. Normalmente empezan a morrer o que se chama mountain-back, unha morte regresiva. A árbol intenta de novo agromar, intentar recuperar capacidade fotosintética, pero finalmente acaba morrendo. Cando o árbol está en plantación, sabedes que o freixo en moitos sitios, polo menos en Norteamérica e en algúns sitios do norte do centro de Europa, se planta porque é unha madeira moi dura e moi lixeira, e en América é a que se usa para os bates de béisbol. Prácticamente toda a industria do freixo é para bates de béisbol. Aquí se usa tamén para instrumentos musicais e outras cousas, pero ten unha bastante tradición como especie productora.
Bueno, pois en plantación poden chegar a morrer o 85% das árboles cando son afectadas por este fungo e nos bosques naturales morre algo menos, un 64%, pero sigue sendo máis da mitad dos freixos a que se está indo, non? Entón, é un problema realmente dramático e eu penso que deberíamos de preocuparnos por el. As ascosporas se van transmitir polo aire, cando acaban caen sobre unha rama, pois van a infectar esa rama, van causar esos chancriños que decíamos antes, que pouco a pouco van progresar e matar a planta. A planta nova é particularmente afectada, pode morrer cando se infecta en aproximadamente un ano. Os árboles maduros tardan máis, é como se a enfermedade se cronificara dentro da planta, pero tras infeccións, varias infeccións, acaba morrendo, non? Tampouco temos nada que facer, non sabemos como combatilo, como frenalo. En algúns países europeos tamén se están iniciando programas de mellora xenética en busca de árboles resistentes. Irlanda, que é un país que ten moito, que o freixo ocupa unha parte importante na súa cultura, teñen un programa moi desenvolto. Estaba nesa reunión a que fun o outro día e parece que pode haber colaboracións entre os españoles e os irlandeses para ir tirando tamén aquí, buscando esos individuos resistentes que poderan repoñer a especie cando nos vaya desaparecendo. E non é o único problema. O freixo tamén está amenazado por este insecto, neste caso é un insecto do xénero Buprestid, da familia dos bupréstidos, chamase Agrilos planipennis. É un insecto originario de Asia Oriental, ataca o freixo tanto nos montes naturais como cultivados. Foi introducido no ano 2002 en Estados Unidos e en Canadá, e ali a maior parte da xente que traballa con esta especie dá o freixo por perdido, din que non hai maneira de frenar o seu avance. Desafortunadamente tamén o temos en Europa, detectouse por primeira vez en Rusia no ano 2007, sabemos que no 2019 apareceu en Ucrania. Dadas as condicións que hai ahora mesmo en Ucrania, non sabemos moi ben como se está desenvolvendo. Si hai unha información que mandaron á Unión Europea no ano 24 de que xa había 2 provincias afectadas e que xa estaba tamén presente na capital, en Kiev. Moi probablemente este insecto se irá avanzando hacia o oeste. Hai un plan de contingencia na Unión Europea porque se considera unha praga prioritaria, entón os países membros da Unión Europea teñen que estar facendo prospeccións nos freixos para ver se dan positivos desta especie, e se se dan, pois habría que intentar establecer algún plan de erradicación. Estas son algunhas das fotos desoladoras do que ocorre en Norteamérica. Eu tuve a oportunidade de ver este insecto e a verdad que parece mentira que sea capaz de causar a mortalidade que causa. Estos son todos freixos mortos en Ohio e isto é na zona do norte dos Apalaches, no este de Estados Unidos. No inverno é fácil de reconocer os árboles que están afectados porque cambian a coloración, o que chaman os americanos blonding, se pon como rubio, e son as zonas onde os insectos estarían desenvolvendo debaixo. As larvas comen o floema, cortan a circulación da savia e causan a morte da planta. Algúnas das informacións que temos de Ucrania din que o freixo europeo parece máis resistente ao freixo americano, co cual, esperemos que sea así e que non teñamos estas imaxes que resultan bastante desoladoras. Pasamos aos carballos. Os carballos non teñen problema, o sea que vamos todo malo xo contei, vale? Entón, os carballos, quizá nas carballeiras o insecto máis común que vamos a ver nos últimos anos é a Altica quercetorum, ese insecto que consideramos unha plaga emergente que vos comentaba antes. Empezou a aparecer causando danos nos anos 90, no momento en que houve un período de sequía prolongada bastante intensa aquí en Galicia. Pode atacar a todas as especies de carballo e cando os niveis de población son moi altos tamén nos pode aparecer no castaño e na avellana. Son tamén crisomélidos, como os que vimos antes no ameneiro, tamén van a esqueletizar e van a comer a folla, comen todo o parénquima, deixan a nerviación. Entón, cando vemos estes árboles no paisaxe parece que morreron por seca, que eran árboles mortos, e realmente só están comidos de altica. É moi probable que na primavera seguinte broten sin ningún tipo de problema.
nativa. Non é necesario normalmente unha intervención como contra esta especie, porque é unha especie nativa, ten un número importantísimo de enemigos naturais que van regulando as súas poboacións. As intervencións solo se considerarían no caso de que fose un ataque continuado, como pasou nesos anos 90 e como ainda sigue pasando de vez en cando en algunhas zonas de Ourense, e entón esas plantas debilitadas son facilmente atractivas para insectos perforadores. Os insectos perforadores normalmente non matan unha planta, pero cando colle unha debilitada son eles os que a rematan. Entón non morren por efecto de defoliador, senón porque esos perforadores entran no tronco e matan a planta. Bueno, no inverno pasan no suelo. Aquí vemos 1, 2, 3, 4, 5 individuos de altica cando nos invernos chuviosos están entre as follas do carballo, e nese ambiente hai moitos fungos entomófagos que se alimentan dos insectos en parada invernal, non? Aproveitase desa humedad, invaden o insecto e o comen. E aquí o que temos é un enemigo natural alimentándose desa especie. Teñen tamén numerosos sírfidos, teñen numerosos outros organismos, polo cual, insisto, non sería necesaria nunca intervención, salvo que houbera risco de mortalidade por parte da planta. Limantria é unha oruga, é unha mariposa. A súa oruga está normalmente asociada aos carballos, aínda que é tremendamente polífaga. Se pode comer absolutamente todo, desde calquer tipo de frondosa que se lle poña por adiante hasta herbáceas, arbustos, o que queira. Cando hai un ataque de limantria se reconoce porque parece que pasou lume por aí, non queda absolutamente nada. Pero non é unha especie que aparezca tampouco causando moitos danos. Aquí eu, de feito, as veces que vin danos de limantria nunca foi en carballo. Se reconoce facilmente porque as mariposas poñen os ovos a finales de verán, entón estas postas esponxosas son de color amarelo e van a estar sempre no tronco e nas ramas baixas. A femia non voa, entón ten que subir polo tronco e, claro, non chega ás partes altas, vai poñer os ovos onde ela lle resulte máis fácil, non? Bueno, pois vos decía, onde vin eu ataques de limantria? En Piñeiro radiata. Un piñeiro que é tan fácil de comer que hasta unha oruga de un carballo o come, non? E vemos aquí estas masas que ao final houbo que cortalas, morreron porque estaban atacadas por Ipses dentatus, un perforador dos piñeiros que as levou a morte. E fixadevos nesta foto. Volvemos outra vez, que pasa cando metemos unha especie de fora? Pois temos todo o piñeiro radiata comido pola limantria e un pináster que naceu aí no medio al que ni lo tocou. Entón, eu xa sei que produce moito e dá moita madeira, pero desde o punto de vista sanitario a nós non nos gustan. Vale, bueno, e isto foi o ano pasado, en Negueira de Muñiz. Todo isto que vedes, teñen que disculpar que me doi unha perna e ando un pouco incómoda, cambiando de postura. Isto foi o ano pasado en Negueira de Muñiz. Todo isto marronáceo que hai aí arriba non é nin unha seca, nin un incendio. É isto que vedes aquí, isto é unha foto de cerca desas matogueiras que hai aí que están sendo comidas por limantria dispar. O que decía antes, por onde pasa, arrasa, e dá igual exactamente que o que coma. Pero tamén é un insecto que ten un número de enemigos naturales importantes, ten hasta virus que lle causan morte ás larvas e normalmente non necesitamos facer ningún tipo de control, non? As súas poblacións colapsan e se regulan de modo natural. Temos, ademais, ferramentas que nos axudan, temos a súa feromona sexual que nos permite atrapar individuos en trampas e volvemos ao mesmo caso de antes. Eu nunca faría unha intervención con un fitosanitario excepto que houbera risco de morte do arbolado, senón as plantas se van a recuperar e non habría grandes problemas. Estas dúas especies son dúas mariposas, o Peroftera brumata e Eranis defoliaria, que son moi abundantes en Galicia, pero pásanos totalmente desapercibidas. Son moi curiosas, se se fixan, as hembras non teñen alas, ninguna das dúas, só son os machos voladores. Están voando ahora no inverno, os machos, as hembras poñen os ovos en xaneiro, febreiro, máis ou menos, e esos ovos eclosionan xusto cando abre o carballo. Entón, a defoliación a producen nese momento, co que nos dá a impresión que cando xa a carballeira, dices, cando tardan os carballos este ano en salir? E realmente xa están defoliados, non? Aí, aproximadamente no mes de finales de maio ou xuño, xa nin se nota que houve a defoliación previa. Entón, tamén suelen ter ciclos de 2 ou 3 anos, as poboacións aumentan e colapsan por si mesmas, gracias aos enemigos naturais que as regulan, non? Entón, tampouco son insectos os que nos debería preocupar a súa presencia.
Dentro dos fungos, quizá o máis conocido é a microsfera elfitoide, que todas a coñeceredes probablemente con o nome de oidium. O oidium é tan abundante nas nosas carballeiras que xa nos parece daqui, pero tamén é unha especie introducida. Chegou de Norteamérica no século XIX e agora está distribuído por todo o territorio. O oidium realmente sería este fungo de color blanquecino que crece na superficie da folla do carballo. El non penetra na folla, sino que lanza unha especie de asterios, de estructuras que penetrarían no interior da folla e con eso se estaría alimentando da mesma. Cando avanza o ataque, pois as follas van secando, se van abarquillando e poden caer e causar certa defoliación na carballeira. Se a carballeira estuvera en produción, pois podríamos ter perdas de crecemento, pero tal e como están os nosos carballos ahora mismo, pois non nos causan ningún problema. A armilaria sí que pode aparecer moi frecuentemente. Temos varias armilarias vivindo en Galicia, pero as dúas máis frecuentes van a ser a armilaria melea, que suele estar asociada ás frondosas, e a armilaria ostollai, que suele estar asociada ás coníferas. Melea é moito menos agresiva que o ostollai. Cando hai un ataque de melea, a morte é lenta e progresiva. Nun ostollai pode matarnos un piñeiro dun ano para outro. Pode atacar prácticamente a todas as frondosas que se nos pasen pola cabeza, incluído o eucalipto. A reconoceríamos por unha defoliación progresiva desa copa. Se lle damos un corte no cuello da planta, veríamos como hai uns micelios de color blanquecino que teñen aspecto de abanicos que están crecendo debaixo das cortezas. Veríamos tamén no outono estas setas de color mel e logo aparecían estos rizomorfos, que son as estruturas que utiliza o fungo para desplazarse polo suelo buscando unha nova planta a que atacar, non? Pode causar a morte da planta e ademais causa putrefacción. É un fungo de putrefacción co cual pode dañar as trozas basales da planta. O que deberíamos de facer é intentar manter o vigor das plantas para que non fosen afectados por este tipo de fungo. É un fungo que pode vivir durante moito tempo saprófito no suelo ou nun tocón, e entón eu non sou moi partidaria de ter os montes excesivamente limpios, porque se temos un monte onde haxa armilaria e non ten nada que comer, evidentemente nos vai atacar unha planta. Se ten un tocón onde está aí atacando e a deixamos, pois pode vivir hasta 50 anos nese tocón. O que tampouco deberíamos facer é o mellor deixar unha pila de materia orgánica, ramas ou polas que sacamos ás veces antes de plantar, porque entonces tamén crecería aí un individuo que despois, cando é grande, ten fame e tamén vai a intentar atacar a planta sana, non? Entón eu sempre digo aos alumnos que a este fungo hai que telo entretenido, deixarlle un poquinho de materia orgánica para que non teña fame, pero non darlle moito de comer para que non nos medre moito, non? Se recomenda, ás veces se recomenda destoconar. Eu creo que destoconar no caso da armilaria non funciona, aparte de que é caro, porque as raíces pudre, non? Entón sempre nos van a quedar raíces enterradas no suelo que van a conter o fungo. Entón, ao mellor, gastamos un montón de cartos nese destoconado e non nos vai a servir. Si aconsello que se temos unha zona onde hai o mellor un tocón que teña armilaria, intentar deixalo aislado, non pisalo, non pasar co tractor por encima, porque entonces podíamos estar esparcindo o micelio polo resto da parcela e aumentando os danos. Todos estos fungos e patóxenos que fun comentando, pois como vedes, atacan a todas as especies de carballo, non? Este insecto que vos vou a falar agora, Coroebus undatus, tamén ataca a todas as especies de carballo, pero só é problemático na sobreira, por iso falo un pouquiño del, non? Este insecto vive na capa xeneratriz da corteza, entón, aínda que nos viva nun carballo, non lle pasa absolutamente nada, porque non toca o floema, non corta a circulación da savia e non pasa nada. O problema que temos cando ataca o Quercus uber, a sobreira, é que cando se fai a extracción de corcho, rompe por onde está a galería do insecto. Entón, ese corcho só pode ir a trituración e é moito máis barato, se gana moito menos nun corcho en trituración que nesas planchas enteiras que se sacan, non? Que deberíamos de facer? Pois intentar manter as plantas sanas. Eu creo que descortezados como os que hai nesta foto non deberíamos de facelo. Temos esta manía de cada vez sacar máis e máis. O descortezado tradicionalmente só se facía nos metros basales de tronco, agora xa subimos ás ramas e iso pois acaba debilitando a planta e acaba facendo máis sensible a patóxenos.
O roble americano, por poñer algunha especie introducida que pode ter interés para a madeira, tampouco vai ter grandes problemas. Hai problemas ás veces de pulgón, onde despois aparecen fumaginas, fungos asociados a esos pulgóns, pero que non van a ter maior importancia para a planta. Pode ter problemas de oirium, pode ter armilaria. O que sí é bastante sensible a fitóftora, a mesma fitóftora que ataca o castiñeiro. O que pasa é que o roble americano aguanta moito máis. Pode botar anos e anos atacados sin que se note unha perda de vigor na copa. Os carballos que temos polo campus, que hai moitos robles americanos, pois máis da mitad están atacados de tinta e se miramos hacia arriba están perfectos. Cando empezamos a mirar o tronco, entón xos vemos de outra maneira, pero non é tan sensible como o castiñeiro que pode morrer en poucos anos por este patóxeno, non? Pasamos ao castiñeiro. O castiñeiro vou a falar só dos 3 problemas máis importantes, porque foi obxecto de unha sesión monográfica hai un par de anos. Anda hai un vídeo por aí dentro do canal da Real Academia que se pode volver a ver se alguén ten máis interés en falar sobre nos problemas que ten o castiñeiro. Entón vou falar dos 3 grandes problemas que ten, que son especies invasoras, que as 3 veñen de Asia e as 3 chegaron como vento de material vegetal. A primeira deles é Phytophthora cinnamomi, o que coñecemos como tinta do castiñeiro, é originaria probablemente da zona de Papua Nova Guinea ou na Asia Oriental. Estamos outra vez nesos organismos que non son fungos, pero que son tremendamente destructivos. Chegou a Europa probablemente xa cos grandes navegantes que trouxeron plantas e consuelo de algunha zona de Asia e de aí se foi estendendo pouco a pouco hasta que chegou ás zonas onde había máis plantacións de castiñeiro e entón empezou o maior impacto sobre o mesmo, non? Os síntomas que nos poden indicar a presencia de Phytophthora nun castiñeiro van a ser, por unha parte, tamén unha defoliación progresiva da planta. Toda a copa se vai empezar a poñer amarillenta, vai perder follas. Se o castiñeiro tarda anos en morrer, vamos ver que o crecemento son máis pequenos, hai como un acortamento dos entrenudos, se ve como moito máis compactado, os ourizos tamén son máis pequenos e no outono é bastante frecuente ver estos exudados de color negruzco desde o pé da árbore, non? E xa se miramos o sistema radical, que é por onde entra este patóxeno, veríamos que están necrosados. Se lles damos un corte, veríamos as zonas de avance do patóxeno no interior das raíces. Unha planta nova pode morrer nun corto período de tempo, pero unha planta adulta pode tardar varios anos, non? O feito de que morra con maior ou menor rapidez vai depender da propia xenética da planta. Hai unhas que son máis tolerantes á tinta que outras, ou das condicións nas que viva, se hai máis ou menos auga, ou incluso da xestión que estemos facendo. Se dañamos as raíces porque facemos laboreo ou algún tipo de dano, podemos acelerar a súa morte. Ten tamén zoosporas, os organismos, os individuos todos deste xénero funcionan igual. Estas esporas van a nadar pola auga libre que haxa no suelo, van a buscar raíces que emiten unha serie de sustancias que as atrae e sobre as que van a unirse, chegan a esa raíz, se atan a ela e entón empezan a atacar a planta. E unha vez que entra no sistema radical vai avanzar progresivamente causándolle a morte ao mesmo. É moi difícil librarse da tinta unha vez que está nunha zona porque, decíamos, é capaz de producir clamidosporas, esporas de resistencia que permanecen no suelo, co cual, ainda que sempre a vamos ter aí, non? Que podemos facer para evitar os seus danos? Sempre empezar con planta sana, asegurar que a planta de castiñeiro que estamos introducindo quede un viveiro que sale completamente sana, non facer plantacións en zonas onde poida haber asolagamentos, onde haya encharcamentos, porque iso vai favorecer que esas esporas se desplacen pola auga. Se é necesario, intentar facer un drenaxe e quizá a mellor maneira de loitar contra a tinta é usar patróns de híbridos tolerantes á mesma. Estos híbridos se fixeron durante moitos anos investigando, cruzando castiñeiros asiáticos con castiñeiros europeos e son capaces de resistir un ataque de tinta, non? Entón, en todas aquelas zonas onde haxa risco de tinta, deberíamos de meter ese patrón tolerante, donde logo podemos enxertar a variedade que queiramos ou meter un patrón que sea un castiñeiro de produción directa tamén resistente.
Este mapa que hai aquí foi feito polo equipo de Fina Fernández en Lourizán e marca un pouco as áreas de risco de fitóftora en Galicia basadas na temperatura mínima do mes máis frío. Entón, só as zonas de alta montaña o risco de tinta é baixo, pero volvemos outra vez ao problema do cambio climático. Se seguimos quentando, cada vez teremos tinta máis alto na montaña. O segundo fungo importante para o castiñeiro vai a ser Criphonectria parasítica, o que causa o chancro, que todos seguramente oístedes falar, é tamén de orixen asiático, parece que todo malo nos ven de Asia, temos tamén moito comercio, moita relación con Asia, e iso é unha das razóns pola que temos tantos problemas. Este patóxeno se identificou por primeira vez en Nueva York, no zoo do Bronx, nunha plantiña de castiñeiro que se trouxera de Xapón para formar parte do arboreto do zoo, e de aí pasou ás masas naturales de castiñeiro e acabou prácticamente deixando o castiñeiro americano extinto. En 50 anos, que non son tantos anos, desapareceron 4.000 millóns de árbores na paisaxe de toda a zona dos Apalaches hacia o norte de Estados Unidos. Non foi unha auténtica masacre e, ademais, fixadevos, estas son fotos antiguas desos castiñeiros, eran espectaculares. Chegou a Europa no ano 38, a Italia, tamén parece que nese mesmo momento puido chegar a Galicia, porque era un momento onde había moito impacto da tinta, e entón os produtores de castañas sabían que había castiñeiros asiáticos resistentes e se cree que non hai algún dato que indica que meteron Castanea crenata na zona de Vilamartín de Valdeorras que viña afectado. Entón, nunca sentou ben, nunca se hibridou, nunca foi inxertou ben ca nosas variedades, pero o feito de traer esa planta afectada nos trouxo un problema moi importante para o castiñeiro. Os síntomas son diferentes aos da tinta. Aquí, cando temos un problema, vamos a ver a morte rápida dunha rama ou dunha parte da planta, non é toda a copa perdendo a folla como veíamos antes. Entón, se nos acercamos a esta rama que está morrendo, vamos a ver como a corteza empeza a hincharse, adquire unha coloración alaranxada, despois se fractura e se fisura na zona onde o fungo está avanzando por debaixo e matando os tecidos. A planta, se está na zona principal do tronco, empeza a producir brotes epicormes intentando recuperar a copa, pero finalmente morre. Non é unha morte inmediata, pero progresivamente a árbore pode acabar morrendo. As esporas son transmitidas, tanto as sexuales son transmitidas polo vento e o resto son transmitidas por insectos, por paxaros ou nos mesmos cas ferramentas de poda podemos levar as esporas dunha zona a outra. Para entrar na planta necesita unha ferida, entón calquer tipo de daño que fagamos na cortiza ou no momento de facerse o inxertío, cando se inxerta a planta nesa ferida ou cando se poda, son as vías máis comuns de entrada do patóxeno na planta. Entón, deberíamos de ter cuidado de desinfectar esas zonas unha vez que se fan esas feridas para evitar esas infestacións. Unha vez que as esporas chegan á planta e penetran a través desa ferida, van tamén a desarrollar unhos micelios de color cremoso debaixo da corteza que van a acabar matando a planta e logo xa empezarían a producir novas esporas que acabarían inoculando a outras árbores sanas. Bueno, que podemos facer? Pois eu, para min, creo que algo importante é sanear cando temos un problema de chancro nunha planta, se é unha rama sacarlla, se é un árbol enteiro cortalo e sacalo do monte, se é unha zona onde poidamos limpiálo a través de cirurxía, de limpieza e desinfección, podemos intentar sacar esa zona afectada, e ese saneamento non debería de ser só na parcela, non, a mí me preocupa a cantidade de castiñeiros que hai nas beiras dos ríos, en parcelas abandonadas, que están morrendo e botando esporas. Alguén tiña que facer un esforzo para facer un saneamento de todas esas plantas, porque se eu teño unha explotación ou teño unha plantación de castiñeiro, por moito que eu sanee, se teño un árbol ali botándome esporas, non consigo nada, non? Entón, habría que facer un esforzo por parte de todos para limpar esas masas ou esos árboles afectadas, non?
Cando podamos, intentar desinfectar tamén a ferramenta para que non pasemos as esporas ou inóculo dunhas árboles a outras e os restos de poda retiralos. Se os deixamos na parcela, esos restos de poda poden seguir botando esporas durante bastante tempo, máis de un ano, e, por tanto, inoculando ou actuando nas plantas sanas outra vez. Ahora hai un programa, a Xunta de Galicia ten un programa experimental de control biolóxico que son as cepas hipoviolentas. As cepas hipoviolentas todavía non están autorizadas como axentes de control biolóxico, pero de modo experimental si se pode facer. Entón, este proceso consiste en que este fungo sabemos que hai individuos que enferman por ataque de un virus, non? Entón, esas cepas atacadas polo virus son as cepas hipoviolentas, que son moito menos agresivas que un fungo normal. Entón, a idea que se ten con este proceso é coller esas cepas hipoviolentas e pasarllas ao árbol que está afectado, non? Os fungos filamentosos, cando se encontran, tenden a fusionar as hifas. Entón, cando as hifas se xuntan, os núcleos, que son os que teñen o virus, pasarían de un fungo a outro e entón enfermaríamos o fungo que hai na planta, co cual, despois a planta xa é capaz de vencer e de aislar o fungo e, bueno, de eliminalo, non? Cal é o problema? Pois o problema é que este fungo ten varios grupos de compatibilidade vegetativa. Iso quere dicir que non todos os individuos se van a fusionar con todos os individuos, non? Aquí en Galicia temos aproximadamente, non, creo que temos 9 grupos de compatibilidade vegetativa e temos cepas hipoviolentas para 4. Entón, cando se fan esas inoculacións, se temos a sorte de que o fungo que está na árbore é un desos 4, pois vai a ter éxito a inoculación, pero se é un dos outros 5, non vai a funcionar, non? Por iso, ás veces, vades a ver que se fan inoculacións e non funciona e outras que funcionan correctamente. E aquí a min tamén me preocupa outra vez o movimento de material vegetal. Nós temos 9 grupos de compatibilidade vegetativa, outras autonomías teñen 11 ou teñen 5 e son diferentes os nosos. Entón, se nós estamos cambiando ou traendo material vegetal desas outras zonas, pode que un veña afectado con un grupo de compatibilidade vegetativa que non temos aquí, co cual teríamos un novo fungo que non seríamos capaces de controlar. Bueno, e o último dos insectos ou dos patóxenos, dos problemas do castiñeiro que vamos a ver é a avispiña. A avispiña é Dryocosmos curifilus, tamén é originaria de China. Esta especie se detectou en Europa no ano 2002 en Italia porque alguén comprou planta a Xapón que cando a trouxeron viña infectada. Durante o inverno a planta non se ve se ten ataques ou non e de aí se expandeu por todo o continente. Chegou por dispersión natural a España, a Cataluña no ano 2012 e no 2014 chegou a Galicia. Aquí xa tuvo que vir con planta afectada de algunha outra zona, posto que non tuvo tempo a dispersarse naturalmente. O reconocemos moi fácil por estos bultiños que son as bugallas que aparecen tanto nas follas como nas estípulas como nas xemas e que se atacan a xema dunha maneira reiterada o que vai ocurrir é que esas xemas morren de tal maneira que a planta se vai a quedar prácticamente sin follas. Isto que parece unha planta que está agromando en abril realmente é unha foto de xuño. Todas as xemas están mortas, entón só brotan aquelas últimas que se forman desde que a avispiña parou de voar, non? Esta situación, evidentemente, plantas con esta carencia de copa van a producir menos castaña, evidentemente, e tamén podría producirse reducións no crecemento, aínda que nas parcelas que nos traballamos aquí en Galicia non vimos esas reducións de crecemento. É un insecto que é partenoxenético, iso quere dicir que só temos femias, non é necesidade de machos. A femia pon os ovos directamente na xema do castiñeiro, esos ovos eclosionan, aponos no verán, aos 40 días máis ou menos eclosionan esos ovos e logo durante o inverno, esta é unha xema aberta en xaneiro, e xa vemos como no interior temos a bugalla formada e incluso podemos ver 3 larvas de primeiro estadio do insecto desenvolvéndose dentro da xema. Por
Por iso é moi fácil que entren plantas afectadas, porque durante o inverno non vemos que esa planta teña ningún tipo de dano, non? Hasta que agroma na primavera e empezan a aparecer as follas, e cando empezaríamos a ver esas bugallas nas follas ou nas xemas. O insecto sigue crecendo no interior da bugalla hasta que completa o ciclo, máis ou menos a final de xuño, empezaría a voar e iniciaríase de novo o proceso. Que recomendamos? Bueno, pois recomendamos que os viveiros que van a producir material de reproducción, que cubran ese material de reproducción ben con malla antitrips ou que este cerrado para que o insecto non poña os ovos aí. Tamén, se vamos a recoller púas para facer inxertos, pois intentar non collelo en zonas que poida haber danos do insecto. Se iniciou tamén un programa de control biolóxico que funcionou ben, que coa introducción de un parasitoide tamén originario de China, que é o Torimo sinensis, que está regulando bastante ben as poboacións. Temos 20 especies dos nosos parasitoides que viven nas carballos, que tamén van a actuar sobre o insecto, tamén contribuyen a regular as súas poboacións. E logo, pois, tamén temos individuos totalmente resistentes, como algún dos híbridos que son totalmente resistentes, que se formaron aquí en Galicia ou se desarrollaron aquí en Galicia e son totalmente resistentes a este insecto. Por tanto, eu non acabo de entender por que seguimos plantando híbrido francés que, non sabemos como vai instalarse nos nosos suelos, como vai si é compatible ou non cas nosas variedades. Son esas cousas de xestión que eu non acabo de entender. E logo, dentro das variedades, pois tamén hai algunhas que mostran máis resistencia, xudía, rapada, negral, pois hai menos incidencia da avispiña nesas variedades. De todas as maneiras, co bo funcionamento que está dando Torimos, eu creo que non hai ningún problema ahora por plantar ningún tipo de variedade, posto que as poboacións se regulan, volven a aumentar, se regulan, pero non son aqueles danos que vimos ao principio cando chegou o insecto. Dentro do castiñeiro pode haber moitos outros organismos, non? Temos ceuceras, por exemplo, este perforador que aparece moito en planta nova e fai unhas galerías tan grandes que despois a planta rompe por efecto do vento. Podemos ter defoliadores como o Protes crisorrea, pulgón. Está aparecendo tamén moito este insecto que se chama Sileborus dispar, é un escolítido que sempre está asociado a estados de debilitamento da masa, non? Entón, se está aparecendo moito no castiñeiro porque algo está pasando nesas plantacións de castiñeiro, suele aparecer en planta nova. Pode ocurrir que esa planta este debilitada porque hai un rechazo do inxerto ou ten algún outro patóxeno que non estamos vendo ou sufre unha xeada no inverno e non nos acordamos xa dos seus danos, pero despois aparecen estes insectos e causan problemas porque acaban secando as plantas que son atacadas, non? Pasamos á falla. A falla, aquí en España, eu non lle coñezo problemas importantes, pero si os ten en outras zonas do mundo, non? Tamén é unha desas especies que está sometida a un proceso de decaimento. Os danos máis importantes os sufreu tamén en Norteamérica e neste caso foi porque un insecto que é nativo daqui, Cryptococcus fagisuga, que vive nas nosas fallas, o mandamos con madeira a Norteamérica e unha vez que entrou ali, en combinación con fungos do xénero Nectria, pois causou unha mortalidade moi grande na zona tamén dos Apalaches, non? Todo eso amarillo que vedes aí son fallas mortas por este combinación destos dous organismos. Estes dous organismos os temos aquí, temos a cochinilla por un lado, temos o fungo por outro, pero xuntos non están actuando e non estamos tendo problemas. En Centro Europa, pois parece que sí, unidos tamén a alteracións climáticas en algunhas zonas, aparecen estes dous organismos, pero tamén aparecen outros moitos fungos e suelen ter episodios de mortalidade da falla, logo para e logo volve a aparecer. Entón, hai unha combinación de varios factores, non? En Norteamérica, por exemplo, non hai unha sola falla que non este así. Se dades un paseo polo noreste de Estados Unidos, xa non hai fallas de corteza lisa. Absolutamente todas, van a mostrar estes pequenos chancros da Nectria e as cochinillas metidas polo medio, non? Estes son outros moitos fungos que aparecen en Europa asociados a estes estados de decaimento, pero eu, sinceramente, en España non teño coñecemento de que teñamos ningún problema serio nestes momentos na falla.
Temos organismos que viven asociados a ela, por exemplo, defoliadores como a calleteara ou orquestes, que tamén un defoliador as follas. Volvemos a ter a ceucera que veíamos antes no castiñeiro, algúns fungos de pudrición, pero nada que cause un impacto importante nestas árbores. O bidueiro mesmo. O bidueiro tamén é unha planta moi resistente. Vamos a ter tamén moitos insectos coméndolle nas follas, pero ningún que cause defoliacións dramáticas nin que nos preocupen. Vai haber faleras, que tamén pode aparecer no ameneiro, no carballo, epirritias, ou peroftera que citábamos antes no carballo. E dentro dos fungos podían aparecer rollas. As rollas son un tipo de fungos moi típicas dos chopos e que se reconocen porque a folla se põe amarillenta cunha forte esporada pulverenta no en vez da folla. Se vamos por aí na hora no outono, seguramente todos os chopos teñan algo da rolla, pero non se están chopos bidueiros, pero non se producen defoliacións. A marsonia podría causar algún problema. Hai un país como Irlanda que se está queixando de que marsonia lle está causando problemas porque non só fai estas manchas nas follas, sino que tamén fai pequenos chancros nas ramillas, pero aquí non temos problemas ningún ca bidueiro. Pode haber algún fungo de pudrición en zonas onde hai moita humedad no suelo, pero pouco máis. E o mesmo co pradairo. O pradairo tampouco ten grandes problemas. É un árbore que non lle gusta seca, ten que estar en zonas húmedas, pero defoliadores, pois vai a ter algunha mariposa asociada coméndolle nas follas, como a cronita, algún perforador. Esta mariposa ataca os troncos de moitas frondosas, incluído o eucalipto. De vez en cando aparece, raramente, pero aparece barrenando no eucalipto. Sileboros dispar, que é o que comentábamos antes no castiñeiro, pois tamén, cando hai problemas de debilitamento, tamén pode aparecer, e algún fungo nas follas, pero que tampouco van a ter gran trascendencia. O chopo sí, o chopo ten de todo, sempre que temos unha especie que se cultiva, que se comercializa, que se intercambia e que se lle fai de todo, pois ten que aparecer moitos problemas sanitarios, non? Entón no chopo hai bastantes problemas sanitarios, pero tamén é certo que se consiguen individuos resistentes a casi todo, non? Hai programas de mellora xenética no chopo que funcionan moi ben e que teñen éxito, non? No chopo, quizá o problema máis importante que haxa seña a rolla. A rolla que mencionábamos antes se reconoce pois porque as follas van a ter un aspecto como de punteaduras na parte do haz, e no en vez vamos a ver agora en outono esta esporada, non? Esporas de color amarilla que se as tocamos nos quedan na man. Hai 3 especies asociadas ao chopo e delas a máis importante vai ser Melansora laricipopulina. Estas especies que atacan o chopo necesitan un hospedante alternativo e van a vivir tamén no alerce, no piñeiro e na pseudosuga. Entón non é conveniente que iniciemos plantacións de chopo cerca deste tipo de hospedantes alternativos, porque entón favoreceríamos o ciclo deste patóxeno. Síntomas, pois as árbores se poñen amarillentos, as follas caen, podería haber perdas de crecemento, raramente vai haber mortalidade, como moito pode habela nun viveiro cando ataque reiterado, pero en campo non vai haber mortalidade por efecto da rolla. Sí que podrían aparecer outra vez oportunistas, algún fungo, algún insecto que se aproveita dese estado de debilitamento da planta, pero non é frecuente, non? Lle gustan os suelos ou as zonas frescas, con suelos húmedos, primaveras húmedas, suelos tamén con altas concentracións de nitróxeno ou que haxa carencia de potasio. É unha especie que é realmente bastante problemática no sentido que ten moita capacidade para mutar. Se fixeron varios programas de mellora xenética para conseguir chopos resistentes á rolla, e cada vez que se desenvolveron varios chopos resistentes, a rolla foi capaz de mutar e vencer esa resistencia, e se fixo así hasta 5 veces. E cada vez que aparece esta nova raza, non, despois desa mutación, pois é unha raza moito máis virulenta que a anterior, co cual agora, o veremos a continuación, non se recomenda poñer os individuos totalmente resistentes onde poida haber rolla, non?
Bueno, que se recomenda? Se recomenda evitar plantacións que sean monoclonais. Se unha plantación está dedicada a un único clon e é sensible á rolla, pois pode ter efectos importantes. Aquí no mundo dos chopos, non sei se temos alguén que fale do chopo nestas conferencias, porque o chopo é máis de terrenos básicos, non? Entón, en zonas ácidas, pois ao mellor habrá que escoller os clons que se axusten a este tipo de suelos. Sabemos que hai clons que teñen moi boa resistencia á rolla, como son todos estos de aquí, pero son resistentes a un tipo de rolla. Entón, un pode ser resistente á primeira raza, outra á segunda, outra á terceira, á cuarta, entón, se os poñemos mezclados, pois sempre vamos a ter certa garantía. O único que conozco eu que sea resistente ás 5 é o clon de groso e non se recomenda plantar donde haxa riscos de rolla, polo que decíamos antes, porque se volvemos a expoñer a ese clon resistente á rolla, vai haber unha nova mutación. Se mutou 5 veces, vai mutar unha sexta. E vamos a ter un organismo todavía máis dañino que o anterior. Entón, procuremos mantela máis ou menos estable con cada un destos clons que poden ser resistente a unha ou outra e usar o resistente en zonas onde non este exposto, non? Tamén deberíamos evitar altas densidades de plantación, posto que os fungos se ven favorecidos por condicións de humedades altas e se as copas fechan, pois o aire pasa menos polo medio e habría menos máis probabilidades de ataques de fungos. Fixadevos as diferencias que pode haber, non, entre un clon e outro, o da dereita é o clon Beaupré, o da esquerda o Raspalge, que creo que é un dos que poderían plantarse aquí en Galicia, e vemos como, estando nas mesmas condicións, en mesma climatoloxía, este está totalmente afectado e este non se ve afectado pola rolla. Outro insecto neste caso que pode aparecer asociado ao chopo e que está moi extendido, aquí prácticamente en Galicia está en todas partes, ainda que non hai grandes danos con el de momento, é Phloemyzus passerini, é o pulgón laníxero do chopo. Son insectos chupadores que van a vivir na corteza debaixo destas estructuras, destas lanillas que protexen a colonia do insecto, está succionando os nutrientes da planta, os líquidos da planta, pero ao mesmo tempo está tamén segregando unha sustancia tóxica que vai desecando e matando os tecidos da planta e dá lugar a unhos surcos característicos onde se vai metendo o insecto e que despois poden chegar a secar completamente a rama ou a árbore. Pode causar tamén danos na madeira porque nas zonas de ataque produce unha especie de pseudoagallas que deformaría a madeira. Os árboles novos son máis sensibles que os árboles adultos, son os únicos que podía haber problemas de mortalidade cando hai un ataque importante. Para controlalo, pois tamén temos recomendacións que podemos facer, pois tamén hai clons que son resistentes. Dentro dos clons sensibles van a ser os euroamericana, ainda que no euroamericana tamén hai algún que é resistente, pero, por exemplo, o I214, que é un clon que se planta moito, é moi sensible á rolla. Os máis resistentes, pois clons derivados de Populo alba e de Populus interamericana. Se a alguén se lle ocurre protexer o tronco do corzo ou do cervo con protectores que non sean opacos, non? Porque ese non é o lugar ideal para que se esconda o insecto dentro. Tamén se recomenda que as densidades de plantación non sean moi elevadas, posto que os danos deste insecto se empezan a producir cando hai tanxencia de copas. Entonces, canto máis tardemos en que haxa esa tanxencia, menos risco teremos de fungo do insecto e, además, recordade que era máis dañino na planta nova. Entón, se están separadas, tardarán máis en contactar e xa teremos unhos árboles adultos que serán máis resistentes ao insecto. Se fan tratamentos ás veces cando hai niveles de ataque elevados e, se fan tratamentos dirixidos ao tronco na zona onde se atopa o insecto. Este é un defoliador que é bastante común, tamén pode aparecer ocasionalmente, pode aparecer defoliando nunha parcela e non noutra, non é unha plaga que sea demasiado recorrente. Si, cando aparece, pode causar defoliacións do 100% e, por tanto, podría causarnos perdas de crecemento. Estos insectos teñen a costumbre que na segunda xeneración baixan o suelo a base da tronco a hibernar, entón, unha maneira de loitar contra eles, se a superficie non é moi grande, se poñendo
entonces bandas pegajosas cando están subindo ou baixando do tronco para invernar, porque quedarían aí atrapadas, e se é necesaria unha intervención tamén é máis recomendable facela neste momento contra o tronco e non contra as copas cando as larvas están subindo ou baixando. Outros defoliadores, pois este o mellor o vistedes, é bastante frecuente en Galicia, incluso nestos chopos que nos crecen ás veces por aí polas beiras dos ríos, non? É un crisomélido, tamén un esqueletizador, suele gustarlle máis a planta nova, é un problema máis en viveiro e en planta recén instalada que en plantacións adultas. Este é un perforador para entrene, é unha especie que a larva pode causar galerías moi importantes e dañar a madeira do chopo. É fácil, bueno, vedes que é unha mariposa, aínda que intente evitar a unha avispa, é un sésido, desarrollaron ese sistema de mimetismo para escapar dos seus enemigos naturais. É fácil de reconocer porque cando hai un ataque de parantrene, cando a larva se transforma en adulto, faino xusto no borde da galería. Entón, cando marcha a mariposa voando, nos vai quedar a exuvia colgando no tronco, co cual pois sabemos que estamos con un problema de parantrene. Ás veces incluso rompe a planta na zona da galería. Este é outro desos sésidos, aquí está imitando a unha abella, e ca mala suerte que ao final comeu nun aviaruco. Entón, bueno, non lle saleu moi ben a estrategia para escapar dos enemigos naturais, non? Esta especie ataca máis ben planta adulta, suele colocarse pola base da planta, incluso nas raíces, entón ás veces nos pode causar danos importantes nas trozas basales da árbore. Este é máis peligroso, a Gisonoma ceriana suele atacar as plantacións no primeiro ano e a mariposa vai a perforar a yema terminal, de tal maneira que a destruye e entón o que fai o chopo é bifurcarse ou formar guías múltiples, co cual perdería un pouquiño o seu valor madeireiro, non? Ten que perdonar, pero que non dei a perdonar. Vale, tamén temos individuos que son máis ou menos resistentes, por exemplo, os derivados de Populus deltoides parecen resistentes a esta especie, sin embargo, son moi sensibles os interamericanos e o trichocarpa. Os euamericanos sí que poden ter resistencia variable, hai nos resistentes e hai nos sensibles. Outro perforador, este pode aparecernos tamén mordisqueando a corteza do chopo, pero os danos máis importantes o vai facer en estado larvario, penetrando no interior da planta, destruindo a madeira, o mismo a Saperda populnea ou Considia populnea. Este é moi fácil de reconocer e é moi frecuente en Galicia, prácticamente en todas partes vai haber ataques deste insecto, se reconoce porque hai un abultamento nas ramillas ou no tronco e cando lle pegamos un corte veríamos a larva no interior. Rompe con facilidade a planta no punto onde temos os ataques deste insecto e podemos ver aquí como o pulgón lanígero que comentaba antes está aproveitando estas fisuras da Considia para tamén vivir aí e esconderse, non? Dentro dos fungos, quizá a Venturia é dos máis comuns, infecta as follas, de aí progresa os ramillos, o brote terminal, veríamos as plantas como curvadas en forma de jota invertida e de color negruzco, e o problema máis grande é cando afecta a guía terminal, que tamén nos podía causar deformacións e alterar a conformación da planta. Outros organismos que podían aparecer asociados ao chopo, pois temos desde pulgón a avispas, estes son tentredínidos, ou outras, este é un acroníter que é máis común en Galicia ca leucoma. O salgueiro, pois o salgueiro vai ter todos os problemas que vimos ahora mesmo no chopo, pero moito máis atenuados. O salgueiro é moito máis resistente, non é unha especie que se cultive nin que se faiga, ou polo menos de momento, entón vai a ter moitos menos problemas do que ten o chopo, aínda que todos os organismos podían vivir tamén sobre el. Quizá o problema máis importante dos salgueiros sea este, o dos crisomélidos,
Estos crisomélidos actúan dunha maneira moi parecida á altica que comentábamos no Carballo. Aquí, sobre todo na Terra Chá, cando hai no inverno hai moita disponibilidade de auga no suelo, pero ao chegar a primavera os suelos arcillosos se contraen, as raíces da planta están, non teñen acceso a esa auga, a planta se debilita e entón estos crisomélidos aproveitan para defoliala. E entón veríamos tamén como se todos é moi frecuente, non vas pola carretera e ves como se estuveran todos os algueiros secos, pero realmente están defoliados e o ano que ven volverían a brotar. Tamén ten rolla, ten venturia. Pasamos entón, xa estou acabando, me queda a cerdeira e a nogueira. A cerdeira, isto é unha foto dunha plantación de cerdeiras para a produción de madeira que hai aí dunha explotación grande que hai en Arzúa e Boimorto. A cerdeira, dentro dos insectos, quizá o máis común sea a presencia deste pulgón, Mythus cerasi, que o vamos a recoñecer porque causa este abarquillamento, este enrollamento dos brotes terminales da cerdeira. Se os ataques non son moi grandes non vai causar ningún problema. Se todos os ramillos estuveran atacados, podría haber pérdidas de produción porque son insectos chupadores e están absorbendo os nutrientes da planta. Recomendacións, estos pulgóns utilizan tamén un hospedante alternativo que é unha erva, flores que viven moitas veces no sotobosque, como son as verónicas, as eufrasias ou o galion. Entón, se temos unha plantación de cerdeira, poderíamos intentar evitar estas ervas porque o que faría o pulgón é completar o ciclo biolóxico ali e volvería de novo a cerdeira. Entón, é unha maneira de limpar estas ervas, axudaría a reducir a incidencia. Normalmente non é necesaria unha intervención, salvo que houbera un ataque, como decíamos, moi brutal, e en ese caso se podría facer con insecticidas en primavera. Este insecto tamén é moi común, pero moi ocasional. A Glaupe infausta aparece sobre todo defoliando as cerdeiras silvestres. Cando aparece se lo come todo, é un pouco como a limantra dispar, pero tamén bota un ano ou dous comendo e logo desaparece. E pode botar un montón de anos onde non volve a aparecer. Tampouco, normalmente, non necesitamos facer ningunha intervención e ás veces incluso é mellor non facela, porque cando facemos unha intervención podemos estar tamén actuando sobre os enemigos naturais, que son os que van regular e facer colapsar esa poboación, e se os matamos, ese equilibrio vai tardar máis en conseguirse. Pode haber ataques de perforadores. Sileborinos saxeseni é un escolítido, é moi pequeniño, aproveita as lenticelas para poder penetrar no interior da cerdeira. Se a cerdeira ainda ten certo vigor, vai intentar defenderse, como vemos aquí, pero se xa está moi debilitada por ataque de algún outro patóxeno, vemos que o único que sale desas galerías é ese rin. O principal problema destos insectos é que están asociados con fungos. Son insectos que as hembras levan unhas estruturas especializadas onde transportan as esporas dese fungo e cando atacan unha árbore, sementan o fungo, son dos primeiros agricultores da historia, sementan o fungo na árbore, inocúlano, o fungo se expande por toda pola árbore e o insecto sigue excavando galerías e pon os ovos. Entón, as larvas non van a dañar a árbore, solamente van a estar comendo nas hifas do fungo que está crecendo pola planta. O que pasa é que eses fungos moitas veces estropean a madeira, o co cual contribuyen a depreciar o seu valor. O patóxeno máis importante, o máis frecuente da cerdeira, vai ser a antragnosis. A antragnosis chamase así a un conxunto de fungos que suelen causar unhas manchas poligonales nas follas, neste caso, además, rodeadas dunha especie de circuliño de color rojizo. Está causado polo fungo Blummeria happy. Vai aparecer, como a maioría dos fungos, en zonas onde haxa primaveras moi húmedas, ou se temos, por exemplo, as plantacións cerca de un río ou plantacións en altas densidades. Como vedes nestas dúas fotos, a incidencia da antragnosis pode ser moi grande. En este caso concreto, además, eran dúas variedades moi sensibles que non se recomenda introducir en zonas onde haxa estas humedades elevadas. Dentro das variedades sensibles serían estas que temos aquí e que deberíamos evitar, probablemente, en Galicia, debido porque normalmente temos primaveras chuviosas.
Tamén hai danos de roedores, ás veces se encontra unha gran cantidad de galerías en torno ás cerdeiras e vemos como mordisquean a planta, poden chegar a anillala e matala, evidentemente vai ser danos moi puntuais. Cando o dano é pequeno vemos como a planta intenta botar novas raicillas para seguir alimentándose, pero bueno, de vez en cando si hai mortalidade por estos roedores. E este é outro problema que non é exclusivo da cerdeira, pode aparecer en outras froiteiras, é o que se chama o mal do plomo ou plomizo por esta coloración que adquieren as follas, que teñen un aspecto como apagado, plateado. É un fungo que penetra na madeira, estes son os seus corpos de fructificación e tamén causa manchas na madeira e a deprecia. Non é moi agresivo, pode botar a planta morrendo varios anos, pero si cando pasa dunhas plantas ás outras con certa facilidade. De todas formas, o mellor cando temos unha planta con este tipo de danos é cortala, sacala do monte o antes posible para que non continue inoculando outras plantas. E finalmente vamos á nogueira. A nogueira tamén esta outra foto das mesmas plantacións que mencionei antes, tamén de nogueira para a produción de madeira. Estas iniciaron con clóns de brotación tardía. A nogueira é moi sensible ás xeadas tardías, entón se intenta escapar desas xeadas con este tipo de clóns. Tamén ten problemas de antracnosis. Neste caso, a antracnosis é ocasionado por un fungo que se chama Pneumonia leptostila. Vamos a ver tamén esas manchas poligonáceas que indicaba antes, que pouco a pouco van crecendo e van invadindo a folla. Poden tamén aparecer nos froitos e vai a causar perdas de produción de froito, e se o destino é madeira, tamén perdas de crecemento. Teríamos que intentar eliminar esas ramas dañadas. E tamén se recomenda que cando caen as follas ao suelo, caen as noces afectadas por este fungo, que limpemos para evitar que haxa inóculo o ano seguinte, e nos volva a reinfectar a planta. A nogueira tamén é sensible ás bacterias, en particular a Xanthomonas arborícola patobar juglandis ou juglandis. As bacterias non necesitan vías de entrada, elas poden entrar directamente a través dos estomas da planta, esos estomas que se están abrindo e cerrando no proceso da transpiración, pero se hai feridas tamén aproveitan esas feridas para penetrar. As bacterias van a aparecer tanto nas follas como no pé da planta, como tamén nos froitos, e se o ataque é moi cedo, pode quedar o froito totalmente negro, momificado, e non chega a crecer. Aquí ás veces se ven danos bastante importantes desta bacteria, Hai variedades que ofrecen resistencia á bacteriose. Eu estou lendo que había unhas que se chamaban variedades de Oregón, que non sei exactamente a que se refiere, supoño que terán procedencia de Oregón, que sí parecen resistentes a esta bacteriosis. Dado que penetran por feridas, pois deberíamos de evitar as feridas, e o recollida por vareo, cando se golpean cunha vara para tirar as noces, pode estar agravando o problema, porque moitas veces se lle fan feridas ou roturas á planta neste proceso. Tamén aparece bastante este fungo, aínda que non ten un impacto moi grande, como é o Microstoma juglandis. Se reconoce porque a folla vai a estar como engrosada, e na parte do envés veríamos un micelio blanquecino. Suele aparecer nas ramas baixas, ás veces a seca, pero non é tampouco un patóxeno que creo eu que poida preocuparnos de momento. E logo poden aparecer moitas outras cousas, pero todas elas máis ou menos solventables, como é as erinosis, que as forman os ácaros eriófidos, que daría lugar a esas verrugas que se ven nas follas. Pode aparecer a armilaria sí que podía chegar a matar a nogueira, e a tinta. A fitóftora, a mesma que ataca o castiñeiro, tamén ataca a tinta. A nogueira é moi sensible á fitóftora. Se o que buscamos é froito, vamos a ter perforadores, neste caso é unha mariposa a mesma que nos come as mazás. Podemos tamén ter danos de ceucera e, algún áfido que é exclusivo da cerdeira. E con isto penso que rematei. Entón, eu penso que a sanidade non é un limitante, salvo os problemas estes de especies que nos veñen de fora, non é un limitante para recuperar as frondosas en produción. Por tanto, non vos desanimedes.
Bueno, pois moitas gracias, Fina, por esta lección magistral, non? Este percorrido polas doenzas, polas pragas das especies frondosas. A verdad que hai tantas ameazas que mete medo, non? Pero só das que veñen de fora. Do país, máis ou menos, as manexamos. Bueno, pois moitas gracias. Agradecemos ademais a Fina que impartira pois, a súa lección, a súa ponencia, porque está doente, non? Ten un xeonllo mancado e debe estar en repouso. Así que moitas gracias tamén por eso, non? Pasamos ao turno de preguntas. Supoño que os que están seguindo por este poden, non? Non conseguimos que se poida habilitar o chat, polo tanto as persoas... Que non escribiu nada. Non hai preguntas Non no hai chat. preguntas no chat. Moi ben. Entonces, os asistentes que queiran facer alguna pregunta, pois poden facela. Non me gustaría falar con isto, pero bueno. É que me obriga a facer o que non quero. Bueno. Boas tardes. Mire, quería preguntarlle unha cousa. Non sei se se oye ben, porque a min isto distorsiona a miña mentalidade. Vamos a ver. Con respecto ao fungo que afectou aos ameneiros e que provocou aquí en Galicia, e supoño que en moitas partes do mundo, non solamente aquí en Galicia, porque teño noticias de que hasta incluso se producía unha oceanía en Australia. Creo que chegou a Australia, que en Australia, nos ríos nos bosques de ribeira australianos sucedeu exactamente, creo, o mesmo que sucedeu aquí en Europa e en América, non? Estamos, pois claro, nun continente aillado completamente que é Australia. Bueno, o que quería preguntar era o seguinte. Ao principio, a enfermidade que padeceron os ameneiros foi mortal. Morreron moitísimos amineiros. E sigue sendo. Sí, pero parece, a mí agora dame a impresión de que eso remitiu pois a un 90%, porque agora neste momento, cando vou polos ríos, prácticamente non vexo ameneiros que están empezando a morrer. Vexo ameneiros que levan mortos anos, que están flotando nos ríos, que están prácticamente xa descompostos, rotos en moitísimos anacos diferentes, pero non estou vendo agora novos ameneiros que padezcan a enfermidade. Claro, hai unha razón. Se houve unha mortandade que afectou ao 50% dos ameneiros, ten que haber ameneiros que resistiron, e agora ao haber menos ameneiros ten que haber menos mortes, que iso é lógico. Pero eu que lle quería preguntar é como está agora, neste momento, cal é o estado actual da afectación que sufren os ameneiros por este fungo. Non é un fungo, recordemos que non é un fungo, pero da igual. O problema sigue estando aí, estando vixente. Aquí en Lugo, efectivamente, non hai árboles novos, pero río abaixo sí que se siguen atopando, e en outras cuencas dos ríos, dos distintos ríos de España, se siguen aparecendo constantemente. Non parou, nin en principio se espera que pare. Si se está buscando o ameneiro é unha planta que está moi distribuída por toda Europa, por tanto hai poboacións moi variables, entón algúns desos árboles que escaparon, que non sabemos se é que escaparon porque son resistentes ou simplemente porque non tiñan ferida ninguna, ni no pé, ni na raíz, e non foron atacados, son os que ahora mesmo se están estudiando para intentar buscar resistentes. Pero o problema non rematou, para nada. Máis preguntas? Aconsellábase quitalas. Despois dixose que non, eu creo. Había que dar parte para que votaran o turismo sinensis, pero había algún seguimento, algunha comunicación á xente que avisou? Como se levou ese control? O control do turismo, o control do turismo o fai a Xunta e o sigue facendo cada ano.
A recomendación que se facía ao principio de retirar as agallas cando estaban nas árbores foi antes de que se soltara o parasitoide ou en zonas onde ainda non se soltara. Ahora non se recomenda porque o parasitoide pasa o inverno nesas bugallas, nas bugallas vellas do ano anterior. Entón, hai que deixalas para que en primavera poida salir. Pero todo o proceso de seguimento do torimos, todo o programa de solta do torimos o levou a Xunta con Seaga e o levaron cada ano, o sea, van vendo o éxito que teñen, contabilizan o número de xemas que teñen de bugallas afectadas polo parasitoide, cantas non, naquelas zonas onde o parasitoide non está asentado volven a soltar. Todo eso levou a Xunta e eu creo que se fixo polo menos nos últimos anos con seriedade. Sí. Eu digo que pregunta respecto ao que acabas de comentarse. Con respecto á bispiña do castiñeiro. Eu pensaba que a bispiña do castiñeiro que sería unha infección ou afección, non sei como chamarlle, transitoria. É dicir, un ano afecta ao castiñeiro, ao mellor o ano seguinte sigue afectando e logo despois desaparece. Pero estou vendo que non sucede eso, porque eu teño un castiñeiro, por exemplo, moi bo, que dá unhas castañas excelentes, e xa hai 10 anos que non me dá castañas. É moi raro que un insecto, un patóxeno que veña de fora que nos desaparezca. Cando chegan, veñen para quedarse. O que pasa é que o sistema de control que se está utilizando pois está axudando a reducir as poboacións. Entón, o que si vai a pasar é que vamos a ter oleadas. Por exemplo, agora hai zonas onde a xente está vendo que hai outra vez un aumento da avispiña. Nas zonas onde primeiro entrou e primeiro se soltou o parasitoide, colapsou, logo foi aumentando por outras zonas e nas primeiras horas volve outra vez a aumentar. Entón, temos que contar que vai ser como calquera dos outros insectos que temos aquí, que teremos anos que teremos máis poboación, esperemos que o parasitoide queden suficientes individuos para que se manteña a poboación e se non haberá que seguir soltando, pero en principio vai a quedar e vamos a ter anos de ataques e anos de non. Tamén é certo que hai zonas onde a avispiña parece que lle gusta máis as zonas quentes, non? Entón, zonas de veráns moi quentes e secos vai haber sempre máis incidencia da avispiña que en outras zonas onde hai máis humedade, pero veu para quedarse, non se vai a marchar nin vai a desaparecer. Con respecto aos carballos, das enfermedades que lle afectan os carballos, claro, aquí en Galicia temos polo menos dúas variedades de carballos, o Quercus robus e máis o meloxo, non sei, o carballo negral, vamos, que como se coñece. Eu coñezco, porque na miña zona hai carballo negral, hai ali unha colonia de carballos negrales bastante illada en Lalín. Está moi illada de todo o contexto que hai ali de carballos negrales. Estou vendo que o carballo negral é moito máis resistente a todo este tipo de medra menos, ten unha madeira diferente, incluso diferente a outra, etc. E claro, esta medra tamén se dá en zonas moi marginales. Non é o mesmo que o carballo Quercus robur que se plantou para a produción de madeira, que se utilizou tradicionalmente, e se plantou en terrenos de moi boa calidade. Sin embargo, o Quercus pirenaica, o negral, que non sei xa diferencia moi ben, pois non, está en zonas marginales, en zonas non foi cultivado, por decirlo de alguma maneira, porque a landra non se aproveita, porque non ten a folla, non se utilizaba hasta incluso para non se utilizou a folla dese carballo para nada, para a produción de esterco, de abono, cousa que se utilizaba, que se empregou a folla do carballo do Quercus robus para a produción de esterco, pero, sin embargo, estou vendo que é un carballo que resiste moito mellor, calquera tipo de a sequía, todo tipo de enfermedades, o resiste moito mellor co Quercus robur. Si, cando falei dos patóxenos e insectos que atacan os carballos, todos poden aparecer, pero evidentemente a sensibilidade de cada un é diferente. Por iso, vamos, non o mencionei, pero é bastante obvio. Efectivamente, o robur é máis sensible, ten a folla tamén moito máis fácil de comer por parte dun insecto ou un fungo, pirenaica é moito máis piliforme, máis difícil incluso de que un insecto coma, entonces, si, efectivamente, ten máis resistencia que o robur. Sí. Hola, nada, unha pregunta xa foi contestada porque era na avispiña, falábase dun período de 4 anos desde que se empezara co torimos.
porque fora o que sucedera en Italia. Entonces, bueno, parece ser que vai ir e vai volver e vai ser así. Vale. É unha afección que tiñan as castañas, non sei se fai 2 anos. Os fungos da castaña. Era fungo, estaba ennegrecida por dentro a castaña. Dentro dos fungos da castaña sempre tivemos moitos fungos na castaña e temos descritos fungos desde hai moitos anos, pero é certo que cando entrou a avispiña empezouse a ver un fungo que se chama pneumoniosis que empezamos a ver asociada necrosando as bugallas da avispiña e empezouse a traballar nese fungo e entonces se veu que non só aparece necrosando as agallas da avispiña, sino que tamén aparece na castaña, causando putrefaccións. Pero é un máis dos fungos que hai na castaña. Hai moitos, se falou moito dela porque como era nova, sempre que é algo novo falamos del todo o tempo, pero dentro das castañas temos varias especies de fungos que están causando putrefaccións. En anos donde chove, sobre todo no momento da recolección, os danos son máis grandes. E a pneumoniosis é un deles. É unha curiosidade. A ver, ao ir a recoller castañas non falo de plantación, sino falo dun souto que está pouco cuidado. A maior parte do que recolles está mal, ou con bicho. Entonces, en general, iso que tería máis explicación co non cuidado do souto? Os insectos que atacan a castaña pasan o inverno no suelo. Entonces, se é un souto abandonado, cada vez que cae unha castaña afectada, o insecto queda aí, o ano que ven sale. Os soutos que están cultivados, pois a xente intenta recoller todas esas castañas malas para que non haxa reinfección. Entón, evidentemente, se un souto está abandonado, a probabilidade de que haxa máis daños é maior porque os insectos siguen aí, ninguén os retira nin os controla. Eu teño, Fina, unha curiosidade e unha pregunta. A curiosidade é que eu cando apaño noces que na miña zona do Valdomao, do Incio, chaman conchos, de vez en cando atopas un concho que ten un buratiño e está baleiro por dentro. Iso que, sabes, probablemente que pode paxaron ser a esquí ou que... un perforador. Bueno, dos que son un buraco grande, sí, iso podría ser paxaros. Aquí temos problemas nas noces tamén con algún outro perforador, non só a cidia, que podría comer o insecto, pero ás veces esos que están furados, ou ratos que tamén mordisquean e se comen o interior ou algún paxaro. Os ratos é moi frecuente, además se ven nas bases dos árboles, ás veces as galerías con avellanas, donde eles teñen os nidos, aí e con buraquiños, iso poden ser ratos perfectamente. Unha pregunta, creo que xa se fixen máis veces, pero non me acordo a resposta. Está espallada por aí unha idea en relación co cancro, que non é moi científica, e que din que collendo terra do souto cerca dos castilleiros afectados polo chancro e facendo unha especie de emplasto e poñendo onde está o chancro e logo envolvendo como se fora un acodo aéreo que funciona. Iso ten algo de fundamento? Iso o teño visto e o teño escoitado e coñezo xente que o fai. A única explicación científica que podía ter eso é que cando temos un ataque de chancro nunca o produce baixo a terra, nunca é no sistema radical, sempre está na parte aérea. Entón, o que se busca nese momento, o que se busca con esa técnica, digamos que afogar o chancro, non pode, sería como se a meteramos debaixo da terra. De todas formas, eu non recomendo tanto terra, que hai xente que fai con terra, sino máis ben barro. A terra pode traer patóxenos que nos podía entrar nesa planta. Funciona ou non funciona? Eu conozco xente que está contento, que sí que lles funciona, pero a parte positiva, funcionase ou non, é que estamos tapando a esporada, co cual non habría inóculo que esa dispersión de esporas. Entonces, funcione ou non, eu conozco varias personas que fan, incluso a propia Xunta empezou a facelo tamén en algúns sitios e parece que lles vai ben. Eu prefiero esperar uns cuantos anos ou anos, máis datos, non? Para ter unha opinión formada, porque eu falei con xente que o fai e pregunto, non sale o chancro máis arriba? E uns che dicen, pois a mí sí que me pasou, outros che dicen que non. Entonces, prefería ter, antes de decir se vou mal, ter unha pouca máis de información. Pero, bueno, polo menos se cubre, se evita a dispersión de esporas, o sea que sería unha das partes positivas. Ben, alguna pregunta máis?
Eu só facerlle unha consideración. Cando falou vostede da globalización, da expansión, por así decirlo, a nivel de planeta, de moitísimas enfermedades que se propagaron, igual que como se houbera un hipercontinente agora, Pangea, claro. Realmente hai moitos continentes, pero hai unha propagación a nivel planetario de todas as enfermedades criptogámicas que se dan. Pero é que aos seres humanos nos pasa o mesmo. É dicir, o que lle pasa ás plantas, ás árbores, etc., nos pasa aos seres humanos. Estamos todos no mesmo saco metidos, por desgracia. Por eso, compremos localmente que nos irá mellor. Moi ben, unha última pregunta, ali arriba. Buenas noches. Hay control, puede haber riesgo transmisión de enfermedades desde las plantas a los seres humanos en este cuadro que nos ha presentado, fitonosis, ¿no? No hay problemas de plantas a seres humanos. Por ejemplo, en agrícolas tenemos virus del tomate. Si nos haces un análisis de nuestro estómago, puede estar lleno de virus del tomate, de virus que atacan a muchas otras vegetales y a nosotros no nos afectan. No hay ninguna transmisión de momento de vegetales a humanos y esperemos que no la haya. Y otra pregunta, para el control de las plagas, ¿hay cooperación directa con la estructura científica china, por ejemplo, o japonesa o de alguna de las naciones asiáticas? No entendí, perdona, no entendí. O sea, ¿hay cooperación cienncienza entre las universidades de manera directa con Asia? Eso sería lo ideal. Lo ideal sería que las plagas, los productos, la normativa relacionada con el control de plagas fuera planetaria, ¿no? Europa, por ejemplo, en Norteamérica se esfuerzan muchísimo en hacer saneamientos. Las plantas tienen que ir acompañadas de un pasaporte fitosanitario, asegurar que esa planta está libre de patógenos, pero otros países no lo hacen. Entonces tendríamos que haber ese acuerdo. Hay intercambios de científicos. Los investigadores sí que se ayudan entre ellos, pues ahora probamos esto aquí, probamos esto allá, pero a nivel político, especialmente con Asia, no hay acuerdos. A ver, unha última pregunta. Aquí. Xa marchara divina. Sería conveniente manter un uso de cuidado, entonces agora, a mitad do inverno, recoller a polla. Eso aproveitarla para... Eso se recomenda, o que pasa que tamén é unha retirada de nutrientes dese solo. Entón, o que moitas veces se di é que fagamos pilas non para compostar, porque o compostaxe, a temperatura que alcanza a pila de compostaxe pode chegar a matar o patóxeno e logo podríamos recollela. Podríamos volver a recuperar os nutrientes para a planta. Pero iso vai depender sempre de como sea o seu souto. Hai xente que ten uns soutos costa arriba e difíciles de andar que o mellor non pode facer eso. Se é un souto fácil, sería o ideal recoller ourizo, recoller follas, porque nos libraría de antracnosis, nos libraría ou polo menos reduciría a incidencia de insectos, e sí sería unha maneira, sempre cando intentemos logo volver cos nutrientes ao suelo, porque senón sí que estaríamos sacando constantemente nutrientes desa parcela. Podería facerse compost para despois utilizalo nunha terra. Eso é ou na propia parcela, no propio castiñeiro, que é o que lle estamos sacando os nutrientes. E as follas, cando caen, aportan nutrientes, tamén aportan patóxenos. Entón, se matamos os patóxenos ao compostaxe e devolvemos os nutrientes ao castiñeiro, pois é unha boa maneira de actuar. Moi ben. Eso cando caen as follas no outono. Poderías volvelo, por exemplo, ao ano seguinte? Si se descompuxeron, si. As follas, ás veces, alcanzan, nas composteras, alcanzan hasta 70 grados. Entón, se descompón rapidamente e se podría volver a poñelas ao sol, nunha zona onde teña boa incidencia de sol, e facelo, si. Moi ben, pois... Eu estou de acordo con usted. E non necesitábamos tanta produción como parece que necesitamos ahora. Bueno, pois damos por terminada esta
sesión de hoxe. Mañá correspondelle intervir ao compañeiro tamén da Escola Politécnica Superior, Roque Julio Rodríguez Sualleiro. El falarános de en Bosque Pequeno non hai carballos, ocios silvícolas para os nosos carballos, para os carballos en Galicia. Moitas gracias pola asistencia, gracias tamén aos que nos están seguindo por streaming. Por suposto, gracias aos técnicos de imaxe e son da Deputación por facer esta retransmisión e permitir que se poida seguir tamén online estas xornadas Luisa Sorei. E moitas gracias a vos e boa noite. Ata mañá.